Bueno, a historia dos caneiros é moi anterga, date conta que vimos desde os celtas. Foron os promotores do que é en sí a pesca da anguila. Pero eles eran auténticos pescadores, eles facían balizas, isto xa se foi reformando, no tempo dos romanos xa se puxeron construcións fijas, cambiou moito, claro, desde aquela época, non? Bueno, os caneiros en sí son os mismos, quer dizer, reconstrúyense con pedra e madeira, como sempre, iso é un tema, ademais, que por patrimonio, incluso no tema de reconstrucción, houve que facer uns planos como se foran dun edificio, con todo, para facer todo tal e cual, aí non se usa cemento, non se usa ninguna historia, nada máis é pedra e madeira. Bueno, normalmente a pesca da anguila faise en crecidas, normalmente é nocturna, quer dizer, de noite. A partir de aí, son crecidas bastante fuertes, non? Río Lodos, levantan as augas bastante, quer dizer, podes estar pescando a 2 metros de altura en crecida, tranquilamente, depende dos anos tamén, da época. Sí, é peligroso, ten un seu riesgo, porque, oye, remamos, son barcas feitas por nós a mao, remase a mao con vara ou con remo, os remos no final levan unha punta para que se claven abaixo, porque non resbala, serían falsísimos, e ten o seu riesgo. A auga non para, é un tema que a velocidade teñena. Pero, bueno, a xente que hai é toda profesional. Bueno, nosa época de pesca témola desde o 1º de setiembre ao último día de febreiro. Esa é temporada de pesca. Bien, a pesca en sí, eu sempre o digo, canto máis tarde, mellor. Me refiero, a partir de noviembre, hasta febreiro, mitad de febreiro, sería perfecto. Ahora mismo non sería a mellor calidad da anguila. Sabéis que a anguila, cando chega outubro, dá a volta e ponse cabeza ao mar. E cando está subindo, porque é outro tema, sempre está hacia arriba, e cando se vai, ponse xa de cabeza. É un giro que fai ela para marcharse. Pero, de todas formas, cando a auga está máis fría e máis revolta, é cando mellor a anguila está para marcharse, porque leva a axuda sin facer forza. Utensilios bastantes. As redes son artesanales feitas por nós. Son as redes tipo saco sin morte. Estas redes van de maior a menor cunhas bocas de aproximadamente de 2,20, son os retángulos, eso montanse nunhos arcos, levan os sistemas de seguridade, porque eso é cando se dispara unha rede, porque eso se cadra que estamos cada 10 minutos sacando, porque ven folla, ven broza, ven de todo polo río, e iso tens que sacalo para que teña a pesca que se quede sola, porque senón marcharíase hacia arriba, porque a anguila é moi fina, sabe muchísimo. E o das redes esas, pois é un así, tipo saco, estreitas un pouco, e é unha rede que non mata, conserva a pesca viva, que iso é primordial. Daí ven, que se cada xa me preguntas tú, pero se non vou me anticipar un pouquiño, o convenio que temos ca Comunidade Europea, que a Xunta de Galicia, para entregar unha parte ao mar. Aí vamos. Non é comer nós solo, é conservar a especie. Para iso se fundou a asociación. O cupo que temos nós son 5 anguilas adultas por caneiro. Quer dizer, eu posso dicir ahora en cifras, máis ou menos, desde que o fundamos ahora, pois levaremos cerca de 3 toneladas entregadas ao mar. Eso entréganse a medio ambiente, despois da presa de frieiras, soltanas ali e siguen o seu curso. E ao revés, no mes de julio e agosto, da quincena a quincena, subimos a anguila que está en frieira pa aquí. Eles suben e nós mandámosles baixar. Por qué? As presas, os muros que temos, que son tremendos, que non deixan subir encima, cando baixan matas, pois polo menos un porcentaje, vólvese ao seu sitio. É moi bon para ter luz, para iso fixeron, pero as especies acabáronse. Iso está claro. Muros de 100 e pico metros, como está un balsa de Belesar, máis outros 5, é imposible. É dicir, de hecho, nos embalses intermedios xa non se bota nada, porque é un matadero. Vas botar para que morran. Por iso esta cabeceira, como temos o río Miño hasta moi arriba, porque a anguila vai sempre ás corrientes. Jamás se queda. Hai xente que pensa que se queda aquí no pantano. Non. Vaise polos regatos, polos ríos corrientes, é onde está o hábitat dela. Nunca se queda embalsada. A anguila medra e crece nas corrientes.
é onde ten o seu hábitat natural. Hombre, os peregrinos non sei, pero a xente, aquí hai restaurantes que se dedican a iso e veñen desde non sei. Bueno, é increíble que veñan desde onde veñen para comer unhas anguilas. De hecho, eu, claro, como as collo, teño na casa, e non se me acordan moito. É como o cazador, non? Eu cazo e, pois, mira, a lebre leva a ti, que, por poñer un caso, non? Más ou menos. A ver, eu que sei, ten zona en Portumarín Ánguila de sempre, empanada de anguila, anguila frita, anguila tal. Eu non me gusta moito a anguila é no Caneiro. Ali sí que preparamos a noso, nós temos unha receta que é exclusiva. Pois é con unto e con viño tinto. Non lle limpiamos nada. Nada máis sacamos a tripa, tal, pum, a sartén. Eu creo que se probaras un cacho deses e por foras a un restaurante, como le dices ti, isto hai trampa. Non é a mesma, lle é a mesma, pero non é a mesma.